Bueno, moi bons días. Temos esta rolda de prensa que para dar conta dos acordos da Xunta de Goberno. Basicamente os acordos foron no capítulo de licencias de obras, unha de vivenda na Rúa Pamplona, outra na Rúa Carballo de Aldrei, outra para a construción dun edificio na Rúa Avelino Pousa Antelo, outra no lugar de Pedrido, en Roxos, na parroquia de Villestro, outra dunha piscina en Folgoso na parroquia de Figueiras, e outra na Rúa Vite de Arriba, e outra en Marmancou. Ben. E outra en Pontesión, ya entendo, na Sionlla de Arriba, e outra na Sionlla de Arriba. Tamén se acordou autorizar a redacción dun proxecto modificado das obras de reurbanización da Rúa do Hórreo. Básicamente, o proxecto modificado o que incluye é a semaforización e a dotación de mobiliario para esa actuación. Non ten por que implicar ningunha prolongación da obra e está previsto que a obra se remate no mes de febreiro. Tamén se incluye a Rúa do Tor Maceira na zona 9 de residentes, correspondente ao barrio de Santa Marta. Hai unha sentencia pola que temos que pagar 477.000 euros que se corresponde cunha empresa que era a empresa Arasti Barca, que se ocupaba, que traballaba no funcionamento dos centros socioculturales. Esta sentencia ven do ano 2018, se corresponde con determinadas facturas que non foron abonadas no seu día, porque era un expediente que se remitira ao Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas arquivou ese expediente e agora ven a sentencia que ordena o pagamento de esas facturas que quedaran retidas. Veñen outros temas no contencioso e logo, por último, se fai unha consulta ao mercado sobre a contratación da xestión do ciclo integral da auga. Esa consulta se fai a 6 empresas, entre as cales, por suposto, figura Aqualia, Espina e Delfín. Se pode dar a lista de empresas a podedes. En concreto, se consulta a 6 empresas. Esas empresas dispoñen dun plazo para manifestar si os costes que se estiman no estudio económico feito polo Concello lles parecen adecuados ou non, ou poderán aportar as súas opinións ao respecto, de tal maneira que antes de incorporalos dentro do prego de condicións, pois se poida ter en conta esas manifestacións. Se o estudio está ben, mantelo, e se hai algo que non este ben, para correxilo. Estos foron os temas que dou de sí a Xunta de Goberno. De todos é sabido, se non o volvo a reiterar, que mañán pola tarde viaxarei en tren a Madrid para estar entre o 19 e o 21 en Fitur. Volverei o 21 pola tarde, é unha ausencia máis prolongada do que a mí me gustaría, pero o día 19 temos a presentación de Santiago e a entrega do recoñecemento como árbore senlleira e a presentación tamén da campaña de Santiago para justamente que xira ao redor de Santiago Patrimonio Natural e utilizando como referencia ese carballo de Conxo. O día 20 temos a entrega de determinados premios e a asinatura do convenio con Renfe, e o día 21 a asamblea do Grupo de Cidades Patrimonio e as reunións con Tour España e con paradores de turismo. Por lo tanto, de feito, esta mañá tuve a Comisión Executiva do Grupo de Cidades Patrimonio, estuvemos falando de a ver se para o ano que ven
é posible comprimir todas as actuacións en un período máis pequeno de tempo, pero claro, o problema é que esos actos empezan ás 10 da mañán do día 19 e rematan aproximadamente ás 2 da tarde do día 21 e é imposible ir e vir polo medio. Bueno, non sei se hai algunha pregunta ou sobre estes temas ou sobre calquer outro. Ramón Don Daceres pregunta: hai algunha novidade en canto a algunha sanción na parte privada do muro do Pombal? Pois ahora mesmo non teño información sobre ese aspecto. O que sí lles podo decir é que está previsto o inicio da obra para o día 24. O luz 24, o luz próximo, o inicio da obra na parte pública. Estaba previsto que houbera empezado hoxe, pero se prospuxo o 24 para poder facer público o plan de tráfico. Esa obra vai obligar ao corte de un carril de circulación, probablemente durante un plazo de 2 meses, a lo menos, 2-3 meses, e conxunturalmente en algúns momentos obligará a cortar os dous, porque teñen que actuar maquinaria pesada, excavadoras, e, polo tanto, é imposible maniobrar en esa rúa en un solo carril. Pero, con carácter xeral, o que se vai pechar é o carril pegado ao muro que se vai a construir, e, eventualmente, trataremos de que o corte do outro carril sea en horas intermitentes nas que menos poida afectar ou en fines de semana, pero intermitentemente haberá que facer cortes totales da rúa. Me imagino que este venres o Departamento de Tráfico e de Obras presentarán o plan de tráfico que xa está elaborado, pero consideramos aconsellable pospoñer o inicio de obra hasta o luz 24. Se temos algunha novedad con relación á parte privada, que é a única que non acometeu as súas obras, porque hai unha parte privada que xa fixo a súa parte da obra, agora empeza a parte pública e hai unha parte intermedia que é a que non iniciou o seu proceso de obras. Hasta onde eu sei, se lles notificou a apertura de expediente, as sancións correspondentes, pero non teño datos máis actualizados porque esa información é de hai un mes aproximadamente. Se hai alguna novedade, informaremos a Ramón de eso. José Manuel, con esta consulta ao mercado, ratificase na decisión de continuar coa xestión privada do ciclo da auga? En Postela Aberta insiste nos beneficios da xestión pública. Descartas esta opción? A decisión está tomada desde o principio do mandato, está xustificada e motivada esa decisión. Compostela Aberta é unha mágoa que durante os 4 anos que estuvo gobernando non puxera en marcha a súa iniciativa. Bueno, unha mágoa, entre comillas, porque desde logo a situación que nos heredamos é un servicio sin contrato e sin posibilidades de prorrogar ningún contrato anterior, porque todas as prórrogas estaban vencidas, o tempo máximo tamén. Por lo tanto, eles son conscientes desa situación. Lóxicamente, non temos previsto mudar de posición. Sobre obras, continúa José Manuel. O BNG insiste en que Javier Fernández debería ter dimitido. No próximo pleno reprobarán a súa actuación relativa ás obras de Concellos. Asumiránse responsabilidades pola ejecución das mesmas? Nós asumimos todas as responsabilidades que nos correspondan. E, desde logo, facemos todos os esforzos que están na nosa man, e Javier Fernández é justamente o que está asumindo o maior esforzo personal en todo eso. Mire, esas son obras dunha enorme complexidade, con un proxecto técnico que non foi redactado por nós, senón que foi un proxecto técnico heredado, recibido en herencia. Son unhas obras que inicialmente iba a realizar a Xunta de Galicia e que o Concello e o noso goberno subimos a responsabilidade de executalas ante a manifestación da Xunta de que abandonaba e non iba a facer esas obras, e, desde logo, todos son conscientes, primeiro, das dificultades que atopamos na execución das propias obras, dos cambios de proxecto que houve que facer, algún deles a petición dos veciños, outros que supoñen unha millora moi importante e outros que simplemente foron cambios imprescindibles á vista da situación.
bueno, e desde logo, nós o que nos estamos deixando a piel para intentar que esas obras acaben e acaben ben. En plazo é evidente que no plazo que nos houbera gustado xa non é posible que rematen. Porque ese plazo xa pasou, claro. Dentro desas responsabilidades que lles corresponden, descarta a dimisión do concelleiro, entón? Non me consta que o concelleiro lle asista ningunha responsabilidade directa en este tema. É dicir, el ten que traballar e pelear con un problema que lle caeu encima. Pero non é un problema xenerado por ninguna decisión ou indecisión do propio concelleiro, senón que é un problema derivado de todas as circunstancias, dos problemas de proxecto e, en todo caso, das deficiencias da propia empresa constructora. E, desde logo, non me consta nada que estuvera na man do concelleiro facer e que non se tuvera feito. Agora mesmo estamos á espera de que se cumpla o plazo do día 22. Todos nós sabemos dúas cousas. Unha, que as obras están avanzando e, por certo, están quedando extraordinariamente ben, e outra, que previsiblemente non se vai cumplir o plazo do día 22. Por lo tanto, en esa fecha ou antes teremos que tomar as decisións que correspondan en orden a determinar as responsabilidades que poidan exixirse, pero tamén en orden a garantir a continuidade da obra e o seu remate o antes que sea posible. Volvo a dicir, e o dixo moitas veces, que para nós o máis importante non é facer o que nos gustaría facer, senón temos que facer o que temos que facer que menor daño ou maior beneficio lle produzca aos seus veciños. Se nos hubermos podido dar gusto tomando decisións moito máis drásticas que probablemente terían como consecuencia a paralización da obra durante un tempo o mellor indeterminado ou indefinido. Pero iso sería un desastre para a ciudad e para os propios veciños. Por lo tanto, estamos intentando buscar e tratando de conseguir a cooperación da empresa para que, na medida do posible, os problemas sean os menores posibles para os propios veciños. Ese é o esforzo que estamos a facer. Eu creo que a maior parte da veciñanza o está reconocendo así, e o clima que percibo nas visitas ao barrio non é un clima de hostilidade, é un clima de preocupación, como é normal, é un clima de disgusto, como é normal, e ademais son compartidos os dous sentimentos, tanto a preocupación como o disgusto, pero todos buscamos solucións prácticas e, sobre todo, solucións que non convirtan os veciños en máis perxudicados e en máis rehéns de unha situación pois que todos queremos ver superada. Son Manuel tamén pregunta sobre outras obras na Ponte de Vidán. Desde o PP falan de descontrol na execución. Por resultado destas obras, cales son os plazos que se marcan? Mire, eu creo que hai un desconocimiento e unha falta de atención, porque ese tema se explicou, eu mesmo expliquei en algunha emisora de radio polo menos 3 veces. E se fai falta, o volvo a explicar outra vez. Hai un problema xeral, non só de obras en Santiago, nin do Concello de Santiago, de dificultades na obtención de suministros. Esa obra se fixo moi ben, a primeira parte de construcción do estribo, de preparación do que se podía facer cos materiales que se dispoñían. Se fixo moi ben. E hai outra parte que quedou parada moito tempo, que é unha estrutura metálica que é a que serve de soporte á ponte. Hasta que esa estrutura metálica non chegou, a obra non podía continuar. Esa estrutura metálica tiña que haber estado aquí varios meses antes, pero chegou a finales de novembro porque as empresas suministradoras non a suministraron con anterioridade. Desde que chegou está instalada, está botado o formigón e agora o único que queda é os remates. Desde que se botou o formigón, o plazo que marcou a dirección da obra era de 28 días para farguado dese formigón. Eu podes dicir que eu mesmo consultei, porque me daba pena que
en plenas Navidades non poder abrir a ponte cando que falta é moi pouquiño, que queda por facer, é unha cousa que se remata en 7 ou 8 días, porque son puramente os dous enlaces por un lado e por outro rematar eso, pero a dirección facultativa entendeu que era obrigado os 28 días de fraguado do formigón. Os 28 días eu penso que se cumpriron xa, por lo tanto, ahora mismo nos contamos con que en este mes esa obra este rematada. Pero estas explicacións xa se deron varias veces. Desde logo, si se preguntara no pleno, se daría a contestación e todo o mundo sabería. E volvo a repetir, está habendo problemas en todas as obras, non só do Concello de Santiago, sino de todas as administracións e nas privadas tamén, de problemas de suministro de determinado tipo de materiales que pois están chegando con un notable retraso e en moitos casos con costes moi superiores àqueles que se apalabraran no seu día. Pero podíalle falar desto, ou podíamos falar da cuberta de cobre no Pazo de Congresos, ou podíamos falar de problemas e dificultades que houve nas piscinas de Sar para a consecución de determinadas estruturas e determinados temas específicos que teñen que vir de fora e que a propia empresa constructora non pode producir, senón que ten que comprar. E, por tanto, cando os ten que comprar, depende de cando se lle suministran ese tipo de materiales ou ese tipo de elementos. No caso da Ponte de Vidán ou da Ponte de Laraño, según se mide, porque os de Laraño din que a Ponte de Laraño, os de Vidán que a Ponte de Vidán, e a mesma ponte sobre o río Sar, a clave foi a estrutura metálica. Pero eso está instalado, eso está funcionando, e se le preguntan ao concelleiro de Medio Rural, lles poderá dar unha data máis concreta, pero eu calculo que este mesmo mes esa obra debe quedar rematada. E, por certo, queda espléndidamente ben, e está ali para ver. É un cambio notabilísimo. Algo máis? Bueno, pois un saludo cordial a todos. Non estarei na rolda de prensa do venres, porque non estarei o venres, e me parece unha razón suficiente. Por lo tanto, quedamos en vernos solos. Un saludo a todos.